Moi boas a todos e benvidos a este episodio número 4 do noso podcast Zapatillas. Para cando salga isto estaremos cumplindo un meseciño dende que empezou o podcast e para celebrarlo temos hoxe un invitado. Espera, vamos a ver, como que un mes? Sí, bueno, claro. ¿Tú sabes que día empezamos? No. Bueno, por logo porque dices nada. Pero porque levamos 4, un fin de semana, un mes. Sí, bueno, pero houve o anterior, que espero que vos gustara moito das bailarinas de cinema, sí, moi guai. que cargámonos a dinámica por completo. Collimos e Sí, dixemos, que 2 semanas, que 2 semanas, tiramos todo pola Hai que ventana. pillar o músculo sorprendido. O que iba dicindo, hoxe temos para celebrar prácticamente o Cristiano Ronaldo galego nas redes sociais. Miguel Mandallo, que tal estás? Que tal, boas? Hola. Que tal todo? Moi ben, encantados. Encantados de terte aquí. Además, en zapatillas, Sí, fíjate. Cómodos. como na casa. Non vos sonan, mira aí a cámara, non vos sonan algún familiares as zapatillas? Non serán as de César Romero, non? Sí, no, é que chegou aquí Manda e dice, me gustan máis túas zapatillas, e colleu a man uvas. Por impulso, roubellas a Luis as súas. Esto es unha cadea. Porque Luis ten máis zapatillas que habitacións na casa. Eso é unha barbaridade, As colecciono. Pues nada, se queres contar un poquinho como comezaches ti en TikTok, nas redes sociais. Sí, pois mira, eu comecei en TikTok como comecei eu? Estaba no baño, pois plantando o que ven sendo Bueno, pasando ben. pasando ben, e de repente instaleime TikTok porque aburríame, o sea, non sabía que facer, instalei a aplicación, e nun principio só vía vídeos, o sea, xente bailando, xente facendo humor, tampouco estaba tan masificado Sí, como agora, por sí. así decir, o sea, había pouquiña xente. E decidín empezar a subir vídeos, pero ao principio nada, facía de fuckboy, bailes de guapo, mal, a cousa non iba ben. Entón, claro, foi Probando un... suerte. Claro, non houve sorte, non era suficientemente guapo para a aplicación. Pero non, entón, claro, aburríaste, o sea, subías vídeos, eu os veía a miña nai, eu, e pouco máis, entón deixei, non? E despois, bueno, vai facer 2 aniños agora en maio, subín un vídeo facendo así unha expresión galega, non sei que dixe, camiños de barro, non sei que, pico e pala, dixen algo así, non? E a xente fixo gracia polo tema de que o acento galego, as expresións, tal, e gustou, e chegou a 4 millóns de persoas. 4 millóns. Si, a partir de aí, pois, tiven sorte, seguín subindo, e ata aquí, TikTok, Instagram, tele, non sei, a verdade é que foi todo moi rápido, moi rápido. Vas ao espacio. Cuidadiño porque este tipo ten 700.000 seguidores en TikTok. En Instagram 100.000, pode ser? 101.000. 100.000. 700.000 seguidores, que iso que é? 3 coruñas. Pois sí, Máis ou menos. casi. Teño unha segunda conta secreta que ten 100.000, pero ninguén o sabe. Conta secreta 100.000, pero ninguén o Só saben sabe. 100.000 persoas. 100.000 persoas só. Tira moito de o acento galego, as expresións galegas. Sí, pues, sobre todo en España, o meu público é todo español, debe de ser porque en Latinoamérica non deben de entender o galego, non entendo, entón, pois todo español, e a xente falle gracia, di, é de Galicia, non sei que, a xente bromea con iso, é moi ben, a verdade, pero moi contento, o sea, ningún problema, nunca, sempre está a mítica broma das cabras, ou cousas así, pero moi ben. Cabra, fariña, esos son... Son míticos, o sea, son starter packs. Cando vas por Madrid e che dicen, que? Cuántas cabras te... Oxe? Sí, no, sí, a fariña tamén. Además, como teño a nariz torcida un pouquinho, pois a xente flipas. Pistas. Sí. Cuando eu teo de comezar, dixeches fai 2 anos máis ou menos na pandemia, non? Non, un ano despois. Despois? Pues... Un aniño despois, solo que era medio confinamento. Este medio confinamento que hubo de... Fallo da alarma, que viñas Non pa aquí. podes sair, ahora neste concello na casa, outro de festa. E nada, e dixen, pa diante, a facer cousas. Ata aquí, a verdade. E aparte de TikToker, é xogador do Victoria, Talentos ocultos. Porque este tipo xogou en Riazor un partido de Copa do Rei contra nada máis e nada menos que o Villarreal. El Villarreal, sí señor, Como se ve, campeón. estábamos aí Sí, preferentes. A primeira vez que entramos a Riazor. campeón de Europa, xa, no demais. Ostras, de verdade, é verdade, campeón da Xa Europa non foi League. campeón da Europa League e chegou a semis de Champions, pode ser, ou non sei, creo que Sí, cuartos contra perdeu o Juventus. Ganoulle o Bayern. O Bayern, sí, perdeu contra o Bayern. Sí. 2-1. De verdade. Pero moi ben, pero sí, foi increíble, o sea, 8.000 persoas, creo que ao final houve. Que tal huele Chucuece? Huele bien. Sí. Huele a ter cartos. Colonia No, pesada. moi ben. Estaba enfadado, non sei por qué. O sea, non lle pasaban a bola.
A redonda non lle chegaba. Tiña entón- boa marca encima, Sí. Tiña boa marca. Eu sei que, sobre todo, non sei que minuto foi, sempre, minuto primeira parte, minuto 20, non lle pasaban. Era Raba, creo, Raba ou Iborra. Sí. Non lle pasaba o balón, que claro, tiña unha marca encima, ai, que se cree. Non, iso, non sei que, non sou idioma, porque ele é de Nigeria. Claro. Sí. E dixo, non sei que... Aí, yo, Pegou yo, 3 ladridos. Claro, yo, sí, entendo. Tu pico pala, meu. Es que eso me lo dijo Jeremy Pino. Sí, Sí. Conocíate Jeremy Pino. Sí. Hostias. De feito falamos algunha vez por Instagram e tal, despois do partido. Vaya crack. Flipas, xa, hasta onde chega, hasta Villarreal. É Hasta que Castellón. É que é máis difícil defender a Chucuece ou generar a pila de vídeos que te genera Soano. Generar a pila de vídeos que genera Sobano, pero 100%. Si, eso che quería preguntar, o sea, volvendo ao tema de TikTok, como carallo, falando mal e claro, eres capaz de generar tanto contenido? É moi Diario. complicado, é o máis difícil, eu creo, porque, bueno, despois o que a presión tal o aguantas, ou a rutina aguantas, pero que é pensar ideas todos os días que gusten, porque teñen que gustar, claro. Que a mellor a min gustame subir fotos de zapatillas, pero non funciona. O sea, Claro. refírome a... Claro, tens que buscar un punto medio, algo que che guste, pero que funcione a vez. Bueno, E cale- fotos de pés entramos nun terreno Moi peligroso. Vamos a esquivalo. Pero sí. Cando creemos Patreon subimos unhas fotos das zapatillas de Miguel. Que vos Vale, parece? comigo non cuentes. Un OnlyFans de zapatillas. O que falabas da familia, no teu caso, sobre todo ao empezar, o que falabas de vídeos de fuckboy e tal, non coartábate un pouco o pensar a xente do meu círculo cercano, non só familia, tamén amigos, xente do instituto, o que sexa, de que pensarán do que estou facendo? Sí, o sea, eu xogaba Play, antes xogaba Play, estaba no grupo, subía a TikTok e dicía, acabo de subir TikTok, dai apodo, o sea, apodo, sí, apodo, dai apodo, merda, neno, non sei falar, dai apoio, Apoio. Apoio, Apoio. darlle apoio, ahora, e a xente rías, o sea, de bromas, sabes, míticas bromas de amiguiños, tal, pero despois, claro, creceu e ata aquí a miña familia pois non entende, costoulle polo tema de que, claro, é como un traballo, ingresas cousas, tes que ir a Madrid, a Londres. Moito tempo. Claro, entón dis na casa, teño que ir a Madrid, páganme X. Vi a túa nai Está metido en drogas mesmo. Fijo, claro. Entón, pois pouco a pouco fixenlle unha conta de TikTok para que estivera ao tanto. E pouco a pouco vai enterándose máis das cousas. E digo, chegoume unha colaboración, tal, pagoume isto, Ya la serie de cositas. no, e era, ai, Dios Hoy mío. se cena. Ai, como está o mundo, está loco. Oye, falando da fama, eres consciente da cantidad de masas que moves? Non eres consciente. De feito, hoxe fui ao meu colexio, en plan onde estudei, fun ali tranquilamente, porque claro, eu cando estaba no instituto ninguén me coñecía. Entón fun ali, eu entraba nas clases ou no comedor, entrei no comedor e había, creo que eran 300 persoas ou 200 chavales comendo. La que se liou ali. Dándote comida. Mi madriña, todos aplaudindo de pé, o sea, non pode ser. Claro, non son conscientes, sabes? Ou cando vas por aí pídenche fotos, autógrafos ou se quedan mirando. Porque queres que non tes moita fluencia de público, sabes? En plan, da televisión, das redes sociais, de Instagram, o fútbol, entón sempre estás de boca en boca. Que Además, eso como non, o teu para bo, pero malo, Como teu entretenimento puro, non xeneras crispación, entonces toda a xente que, ou casi toda a xente que Sí. se conoce con cariño. Sí, claro. polémicas tiven poucas, moi pouquiñas, a verdade, por decir unha así, pero fora vídeo Sí, o que non elimina unha boa borrada. Sí, claro, non, son cousas que no momento dis non me parecen para tanto, Sí, despois o pensas e, bueno, pode ser que teñas aí malentendido aí, pero cero, polémicas cero, non? Pensas en eso antes de facer un vídeo? Moitas Decir, veces, sobre todo agora, nestes tempos, Sí. que a mínima... Sí, porque é certo Zasca. que vivimos nunha sociedade super irritada. Sí, coméntase todo, o sea, Claro. non vai gustar, o que faz non lle vai gustar a todo o mundo, é exacto, imposible. Entón, pois, bueno, sempre tes algunha crítica. Que pasa? É unha cousa, hai límites, como todo, eu creo que, pois, non sei, uns principios, eu teño uns principios e por aí non paso, sabes? Claro. Algúns comentarios, sí, fago de coña, todo o mundo facemos coñas cos amigos Sí, a ou ver, cousas que, claro. ao mellor, nun contexto máis formal non se poden dicir, entón, pois, hai que buscar esa... O punto Porque medio, o humor vasto é o que máis gusta. Sí. En plan, como son, as Pero cousas como son, é pero claro, arriscado. é arriscado, moi arriscado. É xogar todo a carta, Sí, basicamente. sí, sabe ben, pero sabe mal.
Estás un problema, normal. Oye, falabas tú de que xente te reconoce por aí. Cal foi a movida máis rara pola que te reconoceron? Eu que sei, que estabas nos baños dun festival e... Oh, Mandaño, tal, non sei que. De festa, cando estou De festa. no baño, miro para o lado así, un pouco cos ollos así que non vexo ben para a luz. Por nada máis. Me quedo así, tires Mandaño? Sí, e sigo meando, fora. Oye, é verdad, falando de mexar, tú eres Sentados. dos que defenden a lei de deixar, cando hai baños públicos, de deixar un polo medio. Sí, sempre. Para min ese é un principio de home, tú que opinas? Básico Hombre, para vivir en plan, sociedade. eu sempre pillo a esquina, unha esquina. Eu tamén, unha así. Jugar safe. Sí, o sea, Jugar a estrategia. Si, xogas con 5 defensas, colocas Fora, aí... para atrás, replegadiños, e que faga o que seguinte que queira. Algo que descubrí, bueno, falando disto, de fai pouco aquí ao vir a Coruña, é que hai xente que mea de pena as súas casas. Eu quedei flipando. Eu El. Eu non, sentado, parece sempre, increíble. sempre. Pois para min dixeronme. Falta de respeto, misar de pé. Falta de respeto total. Oye, volvendo ao tema do fútbol, como empezaches tú a xogar ao fútbol? É unha cousa que che veu aos 15 aniños, de pequeniño? No, desde pequeniño, ¿Sí? sí. Empecé aí nun equipo e despois de empecé cos amigos. E despois de 3-4 anos xa fichei polo Victoria, ata agora, e combinaba, non sei falar. Combinaba fútbol sala con fútbol 7, pero despois tens que decidir unha vez que empeza fútbol de campo grande, fútbol 11, pois tens que decidir decanteime por fútbol 11. Ata onde queres chegar co fútbol? Ata que é moi complicado chegar a algo. O meu objetivo agora mesmo seguir no Victoria, uns niños máis, manter a categoría en preferente, que bueno, que ganas os teus cartiños para as cousiñas, estás cos amigos, e, bueno, despois a Kings League, é un proxecto interesante. Ui, entramos en materia que me gusta, Ir por aí ao mellor. O sea, a ti estás dicindo que che molaría ter un equipo na Kings League, non? Non, equipo non, o sea, porque... Xogar? Xogar, se equipo xa é moi complicado, non teño a repercusión que teñen esas... Si, de feito hai un tiktoker no equipo de Adrián Gref. Contreras, sí. No, Temo, é amigo mío, o sea, o coñezo. Temo Uraki ou... Sí, non sei, Temo. Georgiano, non? Sí, georgiano, español georgiano. A ti molaría che ir a Kings League? Sí, de feito arrepíntome moito de non enviar o vídeo, porque non enviei, plan. E se che dan a escoller por un equipo, por cal ficharías? Isto pode che cerrar portas despois. Claro, No, vou dicir X-Buller, porque... X-Buller? Sí, en plan, bueno, os coñezo así de vista alguna vez, coincidimos, son para min, o sea, xente de 10. Xogabas de lateral, non? Esquerdo. Lateral izquierdo? Sí. É do meu time, eu era tamén time defensa. É o que fai, para min o traballo máis sucio é o que máis importa. É o defensa. Sí. Un galardón, atouzadas todo o día ali, veña, para aquí, para lá, e nada. Ponendo centros como Antonito. Sí. Sí, o peor, imagínate. Só para cambiar un pouco de tema, vimos, bueno, un dos últimos TikToks que subiches foi dun problema físico despois dunha enfermedade e tal. Como levas eso? Porque vimos que estás empezando unha rutina de facer exercicio, subiste ya un vídeo. Contanos un poquinho desto. Estou reventado, doeme todo, perdí toda a masa muscular porque estive unha semana en cama e despois un mes e pico sen facer nada. Entón, claro, perdes todo, en plan, a enerxía polo chan. Pero bueno, ahora que empecé a entrenar outra vez, estás como mellor, ademais máis librado da cabeza, entón tes máis ganas de facer cousas. Pero claro, tens que volver a recorrer todo. Que a memoria muscular esa de que falan, que é verdade que existe, pero aínda así, agujetas, estás reventado. Entón, pouquinho a pouco, sí, non queda outro. O sea, eu teño xente que conozco xente que dice que a mellor terapia é o deporte. Sí, pero eu estou de acordo, en plan, eu necesito deporte para poder aguantar o resto do día ou da semana. Sí, é paradójico porque cando máis calorías gastas, pero é como ao mesmo tempo, non sei, retroaliméntate. Sí, porque estás a facer unha cousa, estás tranquilo e, bueno, que canses físicamente, mentalmente, eu creo que a mí pasou en segundo bachillerato, que segundo bachillerato é un curso sí, asqueroso. Porque para mí foi o mellor, Sí? Plan, sí, porque é o último, é moi express. Sí. Bueno. Que nos pillou justo no momento no que non se podía claro. sair nem facer nada. A mí pilloume en primeiro de carreira, entón, claro. Primeiro de carreira? Bueno, tamén estaba no Prime, Os 18 é unha boa edad. Eu penso que sí, 18, 19, 20... Buah, esta non facemos 20 anos. Vamos vellos, tío. Ti eres do ano? 2001. 2002. Logo estás acabando esta na carreira, non? Este ano, se... Sí. Sei sorte. Profesores de Mandallo, Por portaivos favor, quédame 2 asignaturas, por favor. É un chaval majo, tío, currante, Un 4 e un 5, por favor.
Ao final se vai vos un TikTok con No, vosos sí, fillos. porque teño suspendido asignaturas por un 4 e pico, un 4... Ai. A min eso é unha norma que para min debería sacar na universidade. Eu se fora profesor non aprobaba todos, pero chegaba e dicía, mira, estades todos aprobados xa, implicádamos un pouco e ides a aprender, porque ao final tes máis interés por esa asignatura que por outra. Sí. Sí, a nos pasou, non sei, asignaturas que Que estás aprobado, que o sabes, vas tranquilo, atendes máis. Sí. Outras xa vas coa cabeza, isto é unha merda, non sei Sí, que, sí. o profesor caime mal. Pero bueno, entendo que teñen que seguir uns criterios e... Sí, a ver, pero na universidade teñen como máis liberdade que Claro, que era claro. no instituto. Madia Leva, no instituto era todo moito máis Sí. encasillado. Sí, pero bueno, non sei como vai, a verdade, porque creo que se che queda unha, Sí. poden aprobarte, non Sí. sei, teño A que ver. mirar aí, facer Encima- algunha trampiña. Chega a universidade, chegan os jueves universitarios. Oxe, Sería la cosa. Hoxe é jueves. Se Hoxe é sale. jueves, hoxe sale, Se sale. Hoxe ou non, porque mañá tamén se sale. se sale, porque estamos grabando isto o día antes do estreno de cinema. O sea, en verdad estamos O grabando día isto 30 de marzo. o jueves antes do podcast anterior. Porque mañá, o sea, Perdíme aí. mañá mañá que se estrena, Miguel. Mañá estrenamos un tema que No, explica. explico. Bueno, pues este señor de aquí, este crack, Convertiuse en Daddy Yankee por un día. estábamos grabando, antes de empezar a grabar, e o tío pegou yo o micro como si fuera Daddy Yankee, Sí, Tremendo. Bastante ben, para ser a primeira vez. Oye, ahora en serio, moi ben. Moi ben, non? Moi ben. Eu penso que se chego eu rompo a voz. Moi ben. Entonces nada, supoño que xa o poderes escuitar en todas as festas. Pico pala meu, Pico de pala, meu, sí, verdad. Pico pala meu. Sí, señor. Pico de pala. Al día siguiente. Eu creo que este verán ten que escuitarse en todas as discomóviles TDCs. Disco móvil, CDC, pelícano, todo o que No coche. grieta Vai ser do elenco de A Cucaracha desta noche, de Gozando, de todas estas... Unha pregunta que te quería facer eu, que tamén xa fixemos as bailarinas do outro día, canto tempo te ves neste mundillo? Porque quema moito, entendo. Que mundillo? Da verbena ou... O da verbena todo o que queras. O da verbena O da toda a vida, o verbena sea... Pero o de redes sociais como É moi ves? complicado porque nunca sabes onde vas estar. En plan, hoxe podo subir 20 vídeos e chegar a 20 millóns de persoas e gañar X diñeiro e mañá nada. Sí. Por unha cagada, porque aburres ou porque non te, sabes, porque non eres original. Entonces nunca sabes, aproveitas o momento. Agora mesmo eu creo que estou no momento menos creativo, por así decirlo, cústame moito sacar os vídeos, facer as ideas, pero o momento que mellor me vai a nivel colaboracións, nivel marcas, nivel eventos, nivel facturación, que é importante. Crees que o teu traballo depende nunha gran porcentaxe do que queira a xente? O sea, crees que ti tes... Sí, de feito creo que tens que estar moi atento ás tendencias, porque se sai agora unha tendencia e ti aproveitas ese movimento, pois sacas visitas fáciles. Sí, claro. Entón, todo é que a xente... Que lle dirías a alguén que está comezando? Que quere ser como a ti? É complicado no sentido de que agora as redes sociais son moi máis restrictivas agora de crecer, En plan, cada vez restringen máis o que é crecer tan rápido, porque eu a verdade crecín en un ano, pois tiña unha comunidade creada, agora é moi complicado. Xa antes saían un de cada 3, o sea, un de cada, eu que sei, 5, agora saen un de cada 20, ou mellor, sabes? Moi complicado. Pero todo por as políticas de privacidade, os algoritmos, non queren que isto sea un desmadre. Normal. E viches, o sea, tú tes na tua visión da cabeza o mandallo da hora, pero parache hasta algún momento a contemplar o mandallo mandallo de antes. post o mandallo Sí, post sí. redes. Sí, que a pos ou Post redes. pre. Post redes. Non, a verdade é que non, porque nunca sabes. O sea, agora mesmo, por exemplo, estou no Malicia Noticias, que estou encantado. Claro, nunca sabes se vai durar, se non. Claro. Se dura, pois, grazas ás redes, sabes? Pois seguiría por esa rama, se non, pois traballarei do que estudei, de carreira, o es que a saber, o mundo. Sí, o mundo da cada Sempre digo día estes dous últimos anos, o que digo é que a vida dá moitas voltas, o sea, cada día surde unha cousa nova, o sea, Agora que comezas a meter o pé no que é a televisión, crees que ese mundo é para ti ou... eu creo que sí, gustame moito, paso moi ben.
Claro, Sí. é moi divertido, sí, e as camas, bueno, acabas familiarizándote. É un pouquiño como un directo de TikTok ou un directo así, pero máis ao grande, con máis xente traballando detrás ou un guión máis traballado. Non é ara, veña. Pa aí é o que salga. É máis traballado, pero moi ben, moi ben. E como che chegou esa oportunidade maliciona a ti? Pois mira, eu estaba así co móvil, non? Chegame unha solicitude de mensaxe. Que eu as teño. Eu teño solicitudes de mensaxe que non me salten. Claro. Porque literalmente tendrei agora mesmo 30.000 ou 40.000 fácil. Dios. Desde que empecé. Entón claro, non me Claro, salen, me salen claro. solicitudes e non podo ver todas. Hai épocas Sí. que un día me chegan 20, outras 5, outras 50. Entonces, chegoume unha solicitude. Entón, nada, chegoume un mensaxe e dixo non sei que, son gustaría facer algunha colaboración ca tele. Eu, pa diante, pa diante, eu apúntame un bombardeo. Entón, nada, fun ali, sin currículum, sin experiencia na tele, estou estudando unha carreira sanitaria, mas fun ali e contei a miña vida, sí, eu fago TikToks, estudo isto, tan contento, así falando. E dixeronme, bueno, pois xa che chamaremos, que hai moita xente para o posto, normal, home. Vas te disfrazar de Digochiño? Digochiño, que vai, buenísimo. E claro, cheguei ali nada, as 2 semanas chamaronme hasta agora, todas as semanas chaman. Falando de Digochiño, nós fomos os primeiros en velo. Sí, É verdade, na universidade. Viñéronos a presentar o veo a Adelanto. directora de programación de Televisión de Galicia e díxonos, "Esto que vos parece?" E nos, ven e mira ahora como está ben, digo, chiño, como está unha mascota, joder. Está moi ben, ademais a voz é posta por unha das chicas dos boleches. Sí. Quen non creceu cos boleches? Os boleches eran míticos. Os boleches, Xabarín Club. Eu tiño os libros dos boleches. Buah, Fua, eran moi bons. Yo Xabarín Club, meus pais dixeron, a ver si paras co Xabarín Club de pequeno porque estaban todo o día. Eu non era tanto de tele, mira a tía. Pero gustaba, pero sí, os boleches. Además, esto, todo que vai relacionado con Esther, tira para arriba. Sí. Tira para arriba, ahora está Te no pic. Coñétechela ti xa? Sí, en persona vine, bueno, no Malicia, algún día estaba por ali por a redacción, así, nos especiais de luar ou nos especiais de fin de ano, por exemplo, estaba por ali. É unha das figuras da televisión de Galicia agora mesmo. Sí. Oye, tú que falas de que che gusta a televisión, tú si tuveran que crear un programa feito ao molde de Mandallo, cal sería, que crees que farías? Algo relacionado ca música ou con Ca aventuras. Gústame moito, sempre pensei facer locuras, programas especiais, imagínate unha vez cada semana, pois facer unha aventura. Rollito Planeta Calleja, algo así. Molaríache recorrer o mundo facendo... Sí, ou aquí por Galicia, descubrindo rincóns de Galicia, sabes? Que Un día bueno. descubres, pois, Reis Baixos, outro Faro de Fisterra, outro Cabo, eu que sei, Pois xa ves. Muxía, outro Camariñas, e vas contando curiosidades. Un programa de 50 minutiños, tan aventuras, un día facendo puenting ou ali, un día facendo un programa desde o aire. Plan, Pues eu creo que é un formato que pode tirar. Pode tirar bastante, pero bueno, son ideas locas. Ou pensei para TikTok tamén, facer, pero claro. Pues non era É malo. que fago co TikTok, vou así, grabando, xa. Ou así, sabes? Pero refiro ao meu que sei. Facer un rollito eso, visitar povos, rincóns especiais que hai en Galicia, que sei, Muxía, Camariñas, Fisterra, facer un recorrido por toda a costa. Contar curiosidades, cousas que xente lle interesen, claro. Agora que falabas do TikTok, como é o teu proceso para crear unha idea para subir un vídeo? Depende, hai veces que poño o móvil aquí e teño máis ou menos unha idea e gravo e fora. É o que saia, despois edito, collo o bruto entero, corto e edito e subo. Editas co móvil? Sí, con unha aplicación que é un increíble. Para eso non teño espacio, teño todo aquí, todas falsas, hasta que ao final, porque nunca borras, sempre dixes aí. Pero se non collo un papel, hai veces que idea cero, non teño ganas de nada, entonces collo un papel e digo, vale, estructura a semana, luns, penso, 2 ideas, martes, sexto, porque agora, que non é un problema, que é unha virtude, pero en Instagram funciona un contido, en TikTok funciona outro. Entón teño que gravar cousas distintas para cada unha. En Instagram fixámonos en que como que retiras os reels, ¿no? O sea, desaparecen da túa... Claro, de la página principal, porque hai, o sea, mira, este es Instagram, ¿no? Sí. Entonces tú tienes aquí Instagram. Bueno, Fórmula 1. Oi, deso quero falar. ¿Cómo? Espera. El nano, como? La 33? Deso quero falar. A min o TikTok que máis me molou foi cando chegas a clase
o día que se estrena Fernando Alonso. Pero, profesora, como que Buah, 33 preguntas? Ese vídeo ademais fíxese Ese viral é en verdade. Twitter. En Twitter tamén fíxese viral. Mola a Fórmula 1? Moito. Bien, eres do meu team. Porque este fin de semana que estamos grabando, A 6 da mañá. Australia a las 7 de la mañana. A mí gustame Twitter Fórmula 1, Fórmula 1 non me Twitter igual. Fórmula Fórmula 1 é 1, o mellor. nanosexo, É o mellor. o de Víctor Abad. Víctor Abad tamén moi bon. O Reguiri. El Reguiri. Que Víctor Abad foi un chaval que empezou subindo vídeos E agora está traballando para a Fórmula 1. para Dazón. Ten un espacio en Dazón. Sí. Sí. Flipas. O sea, es que é un mundo increíble. Pero o que se dicía, non? Mm. Eu teño perfil. Sí. E, por exemplo, isto é o perfil principal onde están as fotos. E despois ti tes un espazo para reels. Explicándolo a Dan, su por exemplo, abuela. os reels que subín onte. Sí. De aquí, moi ben, señal. Tes aquí, pon eliminar de la cuadrícula del perfil. Amigo. Porque este como feed das publicacións Sí. en sí e tal, este é o dos reels, que xa, de feito, saen a pantalla completa, Sí. ven as reproduccións, aquí non ves as reproduccións, solo a foto. Vimos que tes aí un reel no campazo da Universidade da Coruña, que temos ao Wow. lado. Porque claro, non estudiamos comunicación visual e temos o... Campazo, en verdade, Sí, en verdad está moi ben. Sin, Está moi ben. sin as líneas pintadas, pero... Sí, bueno, eu- eso sí. Para xogar a Liga Universitaria fun o Bezalía e dicía... Eu a xogo, a ver se é a fase final xogas ali, creo. Entón, A fase final xogas ali? sí, entón creo que este teñen que pintar. Fútbol 7. A Final Four da... Final Four da Liga Universitaria UDC. Hai xente que leva público, eu teño visto Sí, fotos sí. de 20-30 persoas animando o seu equipo. E digo, Oye, a nos tuvemos unha asignatura que se chamaba Comunicación Corporativa e pedironos organizar un evento. E nos organizamos como se fora unha especie de Xogos Olímpicos da universidade. Sí. Entonces, tú imaginaste un día intentar organizar algo así? Eu penso que sería brutal. Teño varios proxectos así, o sea, agora estón con... Sí, unha- tienes proyectos relacionados con la universidad. No, con a universidade non, porque ni siquiera vou a clase, imagino. Non, pero agora son unha axencia, estou con persoas que, bueno, que moi ben, digo as ideas todas que teño, como esta dos Sí. programas, e di, bueno, pues podese ver, ou cosas así, rollo Final Four de Kings Lane ou Camp Nou, pois partidos de influencers, cousas así, pois... Aí está. Saldrán cositas. Sí. Poden ser cosiñas. Non viches que cando foi o fichaje de Lucas polo Depor, que veu Pereira fixo un IRL, que Sí, dixo sí, un partido de influencers, tú sumaste, verdad? Sí, le contesté de feito e Sí. respondeume, sí. Que ben, que ben. Pois, si se fai, ali támonos en preferencia inferior con o noso asiento. Sí, sería un puntazo Son porque ademais podense facer moitas cousas, podense... Bueno, Claro. Imaginaste podense buscar cousiñas que entrenado por facer. Ibai. Como? Entrenado por Ibai. Sería brutal. Buah, eu penso que sería tremendo. Ver a Ibai pola banda de Riazor. Ademais, sempre dixo que lle encantaba. O sea, Riazor, campazo, en verdade. Sí, É unha pena como que para estea non. así, pero é un campazo. A primeira vez que entrou Luis en Riazor foi tremendo. Sí, impactado, Ti crees que se fai un partido así, enchese? Sí, Sí. eu penso que sí. Eu penso que sí. Sí. Pero hasta a bandera. Tienes o Camp Nou, que son Xa, pero 90 e pico mil. Xa, pero cantas persoas ten en Barcelona? 1 millón e pico? Claro, aí está Xa. o problema. A ver, pero Coruña ten 250.000. ou en equipiría todo Bueno, Galicia. pero, claro. Xa, pode ser, eso é verdade. Eso, eu penso que estaría moi guai facelo, Pero que faríades? Un Depor Celta? Un... Nah, eu streamers contra futbolistas. ou Streamers non contra sei que- fútbol? Pero a pala, Claro, pero a aí, pala. claro. O sea, obviamente non vas meter no mismo equipo a Iago Aspas, Angeliño, Borja Nah, Iglesias pero e Lucas. streamers contra, o sea, streamers, influencers o lo que sea contra ellos mismos, ¿sabes? Entre ellos. Porque ti crees que daríamos xuntado, por exemplo, Iago Aspas e Lucas Pérez para que cada un fora un capitán dun equipo? Eu penso... Eu creo que non pode ser que Iago Aspas veña a facer un evento aquí e entre en Riazor como quen queira. Eu O sea, penso... a xente... Escoltado. Eu para min sería tremendo. Te lo juro, Tenía que E ser mira- en verano, que non se Mira que eu son- son do Depor aférrimo. Pero eu vexo a imagen de Iago Aspas e Lucas que ainda vi onte, da selección gallega que estaban abrazados. Eles levanse ben, creo. Sí. Pero refírome pola xente. Sí, O sea, ti crees que Iago Aspas vendría aquí expondríase en Coruña, diante de Riazor? Que pasa? Poderíase facer ida en Riazor ou volta en Riazor e ida en Balaídos. Hostia, eso sería tremendo, Pues mira. Pero as pitadas poden ser Mejor. clamorosas. Volvendo ao tema de TikTok, que pensas ti de todo isto de que cada vez a xente da nosa idade necesite ter estímulos máis cortiños, de 15 segundos, un minuto como moito, antes de que o que podía ser antes, fai casi 10 anos, que veas mínimo un vídeo de 10 minutos. É un problema e unha virtude, eu creo, depende como enfoques. O sea, un problema porque a capacidade de atención da xente de agora, eu inclúome, o sea, eu a miña atención desde a pandemia, fatal. Pero que pasa? Despois podes
facer un contido rápido que pode chegar a moita xente, así. Sí, eu penso que todo Entón, está claro, evolucionando. depende, habría que buscar pois unha cousa intermedia. Eu creo que para o desarrollo dunha persoa é unha merda, falando claro, porque o que é a atención, saber que as cousas non se fan así, que levan o seu tempo, simplemente por prestar atención a unha clase que mínimo dura unha hora, Sí, dun mestre. exacto. Entón, pois é moi complicado. Pero despois, claro, o que falamos, a nivel marcas, a nivel publicidade, a nivel tal, chega a Tira ser moito nada a máis, xente. claro. Sí, eu penso que todo evoluciona hacia o dinamismo, porque se te fijas así toda a Kings League está en que son os partidos Así, fuera, Pla, rápido, pla, pim pla, pam, pim pla. pam, claro. Entón, vais a ver hasta onde chega. A saber. Pues ahora para tirarnos por ese camiño de preguntas cortas, si quieres pasamos ao ping-pong. Como la este tipo Vale. de Oh. Vamos allá co ping pong. Eu sempre suelo explicar esta sección, pero tú Vale. como TikToker van a saber de arriba a baixo. Estamos con ping Ping pong. pong con Vale, xa. bandallo. Verá. Vamos allá. Venga. Primeira, un referente. Pero facemos o de ping pong. Nah, ilusión. un referente. Joder, pero es que teño que pensar. No, pero toma tu tempo que queiras, non te preocupes. Un referente. Sí. A nivel que? A nivel vida, Ai. o que queres. A Aquí a xente para quedar ben dicen meus pais. Todos Claro, tú, entonces mollas. tenemos un nivel persoal e outro nivel profesional. Mollámonos. Que difícil. Está ben tirado, O sea, un referente. Sí, alguén que tú de pequeno decías, vale, de maior que non sei como ele. Merda. Pillámoslo ben, A verdade é que, claro, podo dicir un futbolista, pero é Di fácil. un futbolista, di un O sea, Messi, Iniesta, Sí. gustábame moito. Pero eu tiña así algún pensado tamén, o sea, pensado destes que dis, joder, gustame o que fai, pero xa non me acordo. Vale, pues seguinte pregunta. Unha meta. E desafillar, cabróns. Unha meta, pois, poder disfrutar de todo o que faga no proceso, tanto como fago hasta agora. Perfecto, pois vamos allá ca seguinte pregunta, que é o teu maior medo. O meu maior medo? Sí, Agora mesmo que morran os meus pais. Esa sí que, o sea, sí. Toda a xente que lle preguntamos di o mesmo. Eu estou de acordo, o sea, eu penso que a familia, perder a un membro da familia debe ser algo... sí, eu creo que sí. Entón, eu creo que agora mesmo é eso, porque despois arañas, igual que vai, unha Sí. araña, era piso e hai que pero refírome, sabes, algo que pode ser, pois, que che pode cambiar. Eso, pois sí. Cal é o contacto máis famoso que tes na toda a gente? Vira, vai virar? Non, é un futbolista, pode ser. Vale. Dixeches antes Jeremy Pino. Sí, pero non teño WhatsApp. Ah, non tes o WhatsApp? Non, falamos por Insta. Algún TikToker así tocho. Algún TikToker tocho? Sí, de los más tochos que te puedas imaginar. Dios. Algún polémico tamén. El de qué barbaridad. Como olvidaba. José, José, como olvidaba. Algún TikToker polémico tamén teño nos contactos. Vale, que objeto te levarías a unha isla desierta? O sea, tú, no teu programa mismo, soltante nunha isla, e solo che dicen, tú solo te podes levar unha cousa. Pois a cama, ou a nevera, ou o microondas. Bueno, a nevera pa qué? A ver, ¿para qué? Que me levaría? É verdad, si fai moito calor metes... Só podo levar un obxeto? Un objeto solo. Unha vaca preñada de varias fillas. Qué buena. Que ben tirada está, Unha vaca preñada de varias fillas. Que leve na boca trigo, e dasles de comer como no Verdad. Minecraft. Claro, que leve, eu que sei, en plan, que teña un macho e unha hembra. Instinto de supervivencia, sí señor. Para despois cruzalas, dame igual que saian mal, o sea, eu quero comer. En plan, leite, carne. Ternera, moja. Claro. Entón, Vale. porque unha vaca pode ter trillizos. Trillizos. O sea, non se llama, Non teño ni idea, pero igual morre. pode morrer, non? Buah, como se me morre. Pero multiplicas por 3. Que mola jugar. La Claro, masa vaca a ya miña decía idea, que tapo. a miña idea é que pois que para unha vaca, pois Sí. que diferentes e despois cruzalas entre sí. Hostia, que ben pensado ten, Sí, señor. Esto pensou antes de No, empezar a verdade, o podcast. Como pregunten isto, vou decir isto. Es que se non que levas, que levarías vos? Buah, eu levaría unha cama, polo menos para dormir ben. Morrer, No. a morrer ben, non? Morrer así deitadiño e tal. Hai que intentar sobrevivir, non? Hai que intentar sobrevivir. Yo llevaría una pistola de bengalas, tío. La tiras y si te vienen bien, si no. Claro, pero tú si estás tirado nas Islas Samoa, Una pelota, tío, para llamarla Wilson.
Sí, Wilson. É bo. Con la mano. Vamos allá con máis ou menos a sección estrella de zapatillas. E vimos dunha semana que as bailarinas Espectacular. da cinema fixeron 11 aciertos, casi doblando o segundo clasificado, verdad, Luis? E hoxe temos a Mandallo que vai intentar batilas. Venga, va. Eu creo Vamos. que te fago fácil. Vamos a explicar o xogo. Muy rápidamente. Dous términos, tes que decir cal se buscou máis, está basado en junio de 2021. Tes dous intentos. Si no primeiro faz pouco, se queres tirarte ao segundo, perdes o primeiro. Vale. Entonces, vamos a Toma. fuego. Primer Venga. concepto, Real Madrid. 3.490.000 búsquedas. Contra. Ou Lewandowski. Real Madrid. Bien. Correcto. Hostia, Lewandowski, 44.000. Bastante poucas, Ou o Partido Popular. Lewandowski ou Partido Popular? A ver, eu penso que aquí está bastante claro. Lewandowski ten máis. Sí. No, o Partido Popular tiene o dobre. Bueno, na pasada temos outro Vamos Manuel a centro. Sí, ten carto quinto. David Bisbal con 86.000 ou Anime. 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 100%. 100%. Bien. Vamos. Canto ten? Anime, Medio millón. 216.000. Pensei que iba a ter máis. Anime ou Los Serrano. Anime. Bien. Correcto. Bien, vamos arriba, vamos Canto arriba. ten o Serrano? 75.000. 75.000. Joder, Los Serrano. Ou Tomates. Tomates. Es que é unha broma, tío. É que hoxe está así. Cuidado. Uf, esta ten o seu intríngulis. Temos aquí a Ángel Mian. ¿Tú qué crees, Ángel? Tomates. Yo iba a tirar por 100%. tomates. Tomates. Tomates, eu penso que no, 75.000, 75.000 son bastantes búsquedas. Eu penso que tomates. Lewandowski tenía menos que 75.000. O sea, eu penso que Los Serrano, Veña, vale, o Serrano. Los Serrano, eu penso que Los Serrano, ¿no? Sí. Correcto. Menos mal. Acá, Tomates 5.000 solo. Vale, bien, está fácil. Tomates ou Alemania. Alemania. Bien, Alemania. Vale. Vamos a Alemania. 4 acertos, ¿no? Sí. ¿Cuántos en Alemania? Alemania 79.500. Y ahora tenemos una que es tremenda. Alemania, 80.000 casi, contra Marbella Vice. En A serie 2021. de GTA. En verano de 2021. Marbella Pero Vice. son búsquedas en Google, O sea, igual no en YouTube. Sí, en ¿sabes? YouTube sí tamén. YouTube tamén conta. Marbella Vice. Marbella Vice. Nah, esto está mal. 860. Canto? 860. En ese te dice que era solo Google. 1000. No. 4 acertos. Vale, increíble. Bueno, Mandallo. ven, bastante son. Buah, que merda. Buah, Un- é unha pena, que isto parece o chat GPT troleando nos tío. Farolillo rojo. tío. Eres Haas. Pero Soy Haas. para a próxima temporada tens que volver, tens que poñer va a ser Aston Martin. Sí, pues hasta chegar a 11 Imos apañados. de 11 o de Nin xuntando os 4 intentos chegamos a 6. Bueno, tens todo este tempo para practicar. Pues nada, ata aquí chegamos ao podcast. Moitas Un gracias placer por contar venir. contigo. Gracias a vosotros. A verdade é que pasamos de puta madre. Sí, yo. Nada, a vos tamén gracias por vernos. E vémonos dentro de 2 semaniñas co episodio número 5, non me fagas a rima, de zapatillas. ¡Están Vémonos. pasando cosas! Chao.